A min alegrame moito hoxe poder estar con vos. Terminamos precisamente con este campus, por decirlo así, a ronda de saúdas, de recibimento, de acollida a todos os becarios que este ano participades neste programa. Pero, bueno, de algún xeito é unha maneira de terminar na casa, non? Porque eu tamén son veciño desta cidade, como vades a ser vos durante este tempo, inicialmente un ano e pico, inicialmente para empezar, pero eu xa vos auguro que Ourense non vos vai a deixar. Escollestes, sin duda, a mellor cidade de Galicia para estar, para vivir. Probablemente alguén dirá, bueno, pois non ten mar, non ten costa, non ten aquí ao lado, vamos, está moi cerquiña, en términos de distancia probablemente das cidades das que vendes, en términos de desplazamento, ou achegarse desde aquí, por exemplo, a playa, sería como cruzar a mitad da cidade na que viviedes vos.